Teño fame, fame, teño moita fame. Teño fame, fame, teño moita fame. Comería ervas, comería ervas, non quero fame. Eu comi xeado o domingo a tarde. Eu comi xeado o domingo a tarde. Ai que boa estaba, ai que boa estaba esa gambetada. Na devesa pasaremolo moi ben. Na devesa pasaremolo moi ben. Con todas as nenas, con todos os nenos, mis tamén. Na devesa, na devesa, hai un camping. Na devesa, hai un camping. Con moitos neniños e tamén cantantes. Eu estaba te buscando, eu estaba te buscando. Como estou sufrindo, como estou sufrindo. Ti non sabes o que estou chorando. Eu liga liguei o domingo a tarde. Eu liga liguei o domingo a tarde. Cunha rapaza, cunha rapaza. Cunha rapaza. Dame cousa, tío. Non lo digo yo. É máis bonita con sacho con pajatines. Ainda que non penses todo é psicolóxico. Ainda que non penses todo é psicolóxico. Eu non mo creía, eu non mo creía, dixo mo María. Eles navegaban pola nosa ría. Eles navegaban pola nosa ría. Porque querían apañar sardiñas. O mar está cheo, cheiño de peixes. O mar está cheo, cheiño de peixes. Para Maruxiña, para Maruxiña. Xiña que xa ten tirabeques. Ir ao pobo a comprar xeado. Quero ir ao pobo a comprar xeado. Teño moita fame, teño moita fame. E ti xa o sabes. Ti ben non sabes máis, non faz caso. Ti ben non sabes máis, non faz caso. Vamos ao pobo, vamos ao pobo a comprar xeado. Eu perdi na cabra da miña boa. Eu perdi na cabra da miña boa. Onde vai a cabra? Onde vai a cabra? Coido que se boa. Onde vai a cabra da miña boa? 12 días de actividades. Van 12 días de actividades. O campo acaba xa. O campo acaba xa. E hai que disfrutalo. Eu fun a feira o luns a tarde. Eu fun a feira o luns a tarde. Porque Robertiño tiña moita fame. Maruxiña non calou durante toda a tarde. Maruxiña non calou durante toda a tarde. Como sabes iso? Como sabes iso se non está adiante? Ela tiña mozos polo mundo adiante. Ela tiña mozos polo mundo adiante. Eles non sabían. Eles non sabían que eran só amantes. Seu irmán Lourenzo era todo un traste. Seu irmán Lourenzo era todo un traste. Sempre chegaba tarde, sempre chegaba tarde porque era un desastre.